Bos días a todas e a todos. Dá comezo o pleno extraordinario da Corporación do 18/6/2015 co seguinte orden do día. Hai 6 puntos que son determinación da periodicidade da sesión dos plenos, creación e composición das comisións delegadas, periodicidade, nomeamento do representante da Corporación, determinación da dotación económica para o funcionamento dos grupos municipais, fixación da indemnización por asistencia a sesións dos órganos municipais colexiados e proposta de determinación dos cargos en régimen de indicación exclusiva, que en todo caso entendemos que o normal é discutilos todos xuntos, independentemente que se voten individualmente. Polo tanto, iniciamos a sesión co punto primeiro, pero para discutir todos, se estades de acordo con facer o debate dos 6 conxuntamente, logo xa o sétimo, o oitavo e o noveno xa son outra cuestión. Algúnha obxección para que se debata todo conxuntamente, independentemente que logo se vote separado? Sí. Algúnha intervención? Sí, eu creo que é preferible, se se vai votar por separado cada tema, ir falando de cada tema. Alguén ten opinión sobre o respecto? Sí, bueno, nós, independentemente do que se decida, vamos a facer unha única intervención. O sea, que a nos danos igual que se fale punto por punto ou non. No primeiro punto faremos unha única intervención e punto. Que englobe todas. Vale. Bueno, pues sí, o Partido Popular, vos tamén. Bueno, pues entón ten a palabra en primeiro lugar o Goberno para expoñer a proposta. Grazas, señor alcalde, bos días a todos e a todas. Supoño que poderá sorprender que sexa quen fala, que sexa o que leve este asunto. A razón é moi sinxela. Teño a experiencia de estar con estes asuntos tanto aquí como sobre todo na Diputación en cantidad de ocasións e, polo tanto, saber como se fan estas cousas e que experiencias hai, non? Ben, dito isto, nós sempre defendemos, tanto cando estábamos na oposición como agora que estamos no goberno, unha serie de criterios que tivemos moi claros e intentamos leválos ás últimas consecuencias, non? Eses criterios, así simplificado, é que ninguén sae beneficiado polo exercicio do seu cargo, nin tampouco prexudicado. Por lo tanto, pois, o traballo que poida facer aquí, o tempo que poida dedicar, pois que non lle prexudiquen, pero tampouco lle beneficien. E o segundo criterio é que tanto o goberno como a oposición teñen que ter medios reais para exercer as súas funcións. Repito, defendémoslo cando estábamos na oposición e aplicámoslo no goberno. Cando estábamos na oposición nunca tivemos nin concelleiros en exclusiva, nin asignación por grupo, nin persoal de apoio, nin cando tíamos un, nin cando tíamos 4, nin con 7. E cando chegamos ao goberno no 1999, o primeiro que fixemos foi darlle aos grupos que non estaban no goberno, que estaban na oposición, a posibilidad de ter eses medios. Por lo tanto, esa foi a nosa trayectoria, son os criterios que defendemos, repito, sempre, desde moitos anos, e que seguimos a defender agora. E facémolo porque entendemos que, obviamente, ao goberno hai que darlle os medios para que goberne, e a oposición hai que darlle os medios para que exerza o seu labor tan digno e importante como o do goberno nun sistema representativo de democracia representativa que temos. Ben, a proposta, digamos, esos principios foron operativizados xa hai anos, cando menos xa de maneira moi clara no ano 2007, e, por diversos motivos, nunca chegou a culminar a súa posta en práctica de xeito completo e continuo, nunca.
por unha serie de incidencias que houbo tanto nos mandatos como outro. Esa proposta, repito aquí, o que vai reflectido, é que os concelleiros do goberno que o precisen, ninguén se pode, pois o fai, pois poidan ter a dedicación que necesiten, e os dos outros grupos, pois un de cada 4 concelleiros. Os axustes en cada ocasión se necesiten. Ben, hai unha realidade que a representación pública cada vez necesita máis tempo, hai unha cantidad de organismos, de consellos escolares, de demandas veciñais de todo tipo, e no goberno, pois, calquera outros organismos, os veciños que queren que se recibe demais, que se como unha cantidad de tempo cada vez maior, non sei se que a maior eficacia ou non, eso sí que é unha cuestión a discutir, pero que sí é certo é que esa demanda, esa realidade existe, e en moitos casos resulta incompatible coa xornada laboral. Ben, iso é o punto de partida da proposta, que é conocida, pública, notoria, defendida públicamente, incluso aplicada parcialmente neste Concello no seu momento. Fixemos consultas a todos os grupos para tentar encaixar unha proposta que fora ecuánime, ponderada e integrar todas as posibilidades. Por exemplo, poño un par de exemplos. O PP propuxo en campaña facer un goberno con 5 exclusivas. Ben, se se conta que nós somos un grupo, somos 12, e polo reparto que se fai teríamos dereito a 3 exclusivas, o que é especificamente do goberno son 5. Podía non ser exactamente así, pero tivos en conta como criterio, resulta que saleu exactamente esa conta, non? Ou a Marea propuxo reducir o 30% o custo de goberno, e volvo ao mismo, quer dizer, o que é o goberno fora non do que corresponde como grupo, exactamente pasa baixa un 32%. O que é o goberno, digamos, fora da asignación e das exclusivas que podan corresponder por grupo. Creo que o PSOE propuxo tamén que iba a reducir exclusivas, redúcense, pásase de 13 a 11 e demais. Procurouse ter en conta todas as aspectos. Agora, houve casos en que non eran contradictorios, como as asignacións por grupo, que pideu que era mellor aumentar o fixo ou aumentalas, procurou facerse dentro dos límites de ponderación. É a partida que máis sobe, como todos sabemos, por aumentar os grupos, pasa de 13.000 euros ao mes a 20.000. Unha subida respetable. Houve esa demanda, túvose en conta, aparte do feito de que hai máis grupos. Ben, eu que podo dicir é que nunca, nin neste Concello, nin na Diputación, vin unha proposta tan xenerosa coa corporación ou coa oposición, como se queira entender. Vexamos, creo que son ben coñecidos. Quero dicir que as exclusivas asignadas ao goberno baixan de 12 a 8. Digo, xa contando as do grupo tamén, vamos meter todo, porque no goberno estamos só para non misturar. Baixa de 12 a 8. E as da oposición suben de 1 a 3. Bueno, hai unha rebaixa global de 2, pero o goberno sacrifica, porque pode, non só porque estamos en disposición de facelo, 4, e a oposición pasa de 1 a 3. O gasto da corporación, o gasto total da corporación dos que estamos aquí, máis ou menos mantense igual, baixa un peleño según como se fagan as contas de, digamos, dos costes da carga da seguridade social, etc., das cargas e demais. Ben, e baixa a pesares do forte aumento do que dixen antes, do grupo máis. Pero creo que o que se manteña, máis ou menos, baixa un peliño, pero bueno, non quere dicir que teña a mesma estrutura que antes. Por exemplo, se vamos co 2014, o que resulta do acordo que se propón é exactamente o que é o goberno, baixa un 27%. Baixa un 27%, que é o gasto que é o goberno. E
O da oposición sube un 282%. Exactamente un 282%. Non, creo que máis podemos facer as contas como se queira, máis ou menos dan, así pode haber variacións, se coñen os costes de seguridade social ou non, se coñen os costes de algún personal ou non, pero ou se se quere en términos absolutos, o goberno baixa alrededor de 20.000 euros ao mes de gasto e a oposición sube eses 20.000 euros ao mes de gasto. Ben, obviamente, polo que escoitamos e leemos, é posible que haxa grupos que non vexan colmadas todas as súas aspiracións. Ben, non foi a nosa intención, pero incluso as aspiracións en principio eran contradictorias a veces entre os grupos, o cual resulta bastante difícil de encaixar. Lamentámolo, a nosa intención sería que todo fora desa, que pudera ser recollendo todo, pero creemos que non foi posible. Pero de outra maneira, o que non se podrá negar é que a proposta é moi ecuánime, é moi xenerosa coa oposición, e polo tanto pedimos o apoio para sacala adiante e que poidamos ter un marco de funcionamento de recursos e de posibilidades de actuar que nos faciliten a todos, tanto o goberno como a oposición, poder facer o seu traballo en boas condicións en beneficio de todos os veciños e veciñas de Pontevedra. E nada máis por agora. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señora Rey, ten a palabra. Sí, gracias, buenos días. Considero que para poder ejercer una buena labor de oposición, el reparto de los recursos disponibles es claramente insuficiente y perjudica a los partidos que contamos con una menor representación, independientemente de cómo se haya hecho hasta ahora. Nos parece imprescindible disponer, en primer lugar, de un despacho digno que cumpla con las condiciones mínimas de accesibilidad y, en segundo lugar, también se nos impide que podamos contar con una persona de apoyo. Por otro lado, aunque considero legítima la propuesta realizada hoy para el grupo de gobierno, para sí mismo entiendo que impide en cierta manera que también se haga una oposición legítima, aunque evidentemente la haremos. Ecuánime no me parece. Gracias. Moitas grazas, señora Rey. Ten a palabra don Luís Rey. Bo día. Creo que hai 6 puntos da orde do día que se someten a votación e vou ir deténdome en cada un deles. O primeiro fala da determinación da periodicidade das sesións do Pleno. Moi brevemente, creo que en aras a facilitar a máxima asistencia posible dos veciños que queiran asistir a estas sesións, Marea propón que no Canto dos Luns se celebren os sábados á mesma hora que se fixou na Xunta de Portavoces das 11 da mañá. Sobre a creación e a composición de comisións delegadas, non temos nada que obxectar a composición nin a periodicidade. Outra cousa é as competencias. Propoñemos crear unha comisión específica de xustiza social en base aos seguintes antecedentes. O paro rexistrado na oficina de INEM de Pontevedra de pontevedreses que demandan emprego é de 8.000 persoas. A taxa de paro, segundo a enquisa de poboación activa do Instituto Galego de Estatística, está preto do 30%, sendo a segunda cidade con maior taxa de paro de Galicia despois de Ferrol. O indicador AROPE sitúa en máis do 20% os pontevedreses en risco de exclusión, é dicir, esos danos que 17.000 persoas dunha poboación de 83.000 están en risco de exclusión. Vemos que o comedor de San Francisco vese na obriga de facer 2 quendas diarias. Hai directores de centros escolares que teñen que pedir agora no verán que sigan funcionando os comedores para darlles a algúns nenos o seu único xantar nutritivo do día. Cando veño o Concello, desde onde teño que aparcar o coche, en 7 minutos, polo metro minuto, atopo a diario 8 persoas pedindo na rúa.
Mentres isto sucede, segundo datos do Ministerio de Facenda, Pontevedra destina a gasto social únicamente 48 euros por habitante. É a cidade de toda España con Teruel que encabeza esa lamentable estatística. E creo que estamos asistindo a unha situación de emerxencia que pide unha atención especial para escoitar e máis para axudar aos pontevedreses que máis están padecendo as consecuencias da crise. Señor Fernández de Lores, evite fotos como a da concelleira do ramo repartindo os 20 e pico mil euros dun premio internacional entre unhas cantas asociacións. Por certo, bótase en falta unha foto da transparencia publicando os gastos da viaxe para a recollida dese premio, do audiovisual e das insercións publicitarias en prensa e revistas, porque soa a que o colar foi bastante máis caro que o can. Demostren que non teñen unha sensibilidade social de baixa intensidade e creen unha comisión de xustiza social. Dentro de 4 anos, se cadra, non será xa precisa que esa comisión específica, pero agora sí, e queremos que de xusticia, por eso propoñemos. Sobre os nomeamentos de representantes da corporación en órganos colexiados, non teño nada que dicir e anuncio o noso apoio á proposta. Sobre a determinación de dotación económica para os grupos municipais, tampouco teño nada que dicir e anuncio a nosa abstención. Sobre a fixación de indemnizacións por asistencia á sesións dos órganos municipais, tampouco teño nada que dicir e anuncio a nosa abstención a esa proposta. Si teño que dicir sobre a proposta de determinación de cargos en réxime de dedicación exclusiva e das súas retribucións. Sobre o número, en primeiro lugar, propoñemos 6 dedicacións exclusivas para o bloque, unha de cada 2 concelleiros que obtivo nestas eleccións. Faríase coincidir co número das comisións delegadas, que son 5, engadíndolle o alcalde. Coas 3 que propón o bloque para a oposición non sae nin sequera unha por cada 4 concelleiros. É dicir, o goberno tería máis do dobre que a oposición e súmalle a iso asesores e directores xerais. Tampouco non estamos de acordo con que a Xunta de Goberno se reserve o dereito de estender a todos os concelleiros do bloque, que son 12, a posibilidade de darlles dedicación exclusiva. E sobre as retribucións, tamén quero dicir que se ve o moito que valoran vostedes a calidade do seu traballo, porque manteñen os case 64.000 euros de retribución para o alcalde, os case 58.000 euros para a tenencia de alcaldía e os case 44.000 euros para os concelleiros. Direilles que puiden onte estar cos alcaldes de Santiago e de Ferrol e ali van fixar para o alcalde un soldo de 40.000 euros brutos. E para os concelleiros con dedicación exclusiva, un soldo de 35.000 euros brutos. Pontevedra non é menos que ningunha outra cidade, pero pensamos que tampouco parece que sexa máis nin que a Coruña, nin que Ferrol, ou, por poñer por caso, non é máis tampouco que Barcelona ou que Madrid, onde as alcaldesas, como vostedes saben, van baixar os soldos e os van ter menores que aquí. Súmense vostedes ás cidades rebeldes, empezando por iso. Xa sei que van pretestar que dentro do Concello, dentro do organigrama do Concello, hai algúns funcionarios que terían un soldo superior ao do alcalde. Recoméndolles que non pensen niso, que pensen en recuperar a condición de persoas do común. Non queremos baixar as retribucións porque lles teñamos zuna, non lles temos zuna. Pedímoslo polo seu ben, para que non pareza que o bloque pontevedrés ten como consigna a carta na mesa queda presa. Están vostedes no seu dereito de non facernos caso a nós, pero se é así, imos tomar a molestia e xa o anuncio de facilitar que os veciños e veciñas de Pontevedra lles digan que recapaciten. Vostedes non son menos que a xente do común, pero tampouco son máis. Anuncio que votamos en contra desa proposta. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández, ten a palabra.
Gracias, señor alcalde, bons días. Bueno, a min xa a miña capacidade de sorpresa é bastante limitada, non me sorprende que hoxe o voceiro do BNG sexa o señor Mosquera, igual é que o señor González Caballo, que foi o que participou nas conversacións, entoulle un ataque de vergonza, non é capaz de defender o que defendía ali, non? Entón, bueno, é comprensible. Tal. O que tamén resulta curioso é que o voceiro do BNG solo fala das dedicacións exclusivas. Dedicouse aquí a facer un recorrido con ese linguaxe que utiliza tan envolvente, por chamarlo de algún xeito, para falar das dedicacións exclusivas como se non houbera máis asuntos que tratar. Parece que aquí só vimos a falar do noso, e non é así, señor Mosquera. Vostede igual fala do voso, pero non fale solo do que lles interesa a vostedes. Non? Eu entendo que este é un pleno complicado, porque a sensación que se traslada aos veciños e as veciñas é que vimos a falar aquí das nosas cousas, non? Pero tamén sei que é un pleno inevitable e que hai que facelo porque hai cousas que hai que ordenar e que hai que aclarar. E aínda que parta que non sea así, tamén o que se discuta hoxe aquí afecta aos veciños e veciñas no sentido de que, según o que se aprobe, se estará en un escenario de maior ou menor transparencia e de maior ou menor participación e de maior ou menor capacidade de xestión. E son consciente de que é un pleno complicado cando se goberna. Non é fácil facer propostas sensatas, entendibles polos cidadáns, que contenten a todos, porque para eso fai falta moita capacidade negociadora e moita comprensión e certas doses de xenerosidade por parte de todos e de todas. Non? Eu recoñezo, era a primeira vez que participaba neste tipo de toma de decisións na xunta de portavoces, non? Acordos ou como se queira chamar isto. Non? Os que non eran novos en a toma de decisión eran os representantes do BNG. Veñen facendo isto dende o século pasado. Teño que reconocer para a miña sorpresa que amosaron unha rixidez de cintura incomprensible para os que teñen tanto recorrido político incluso humano, non? Porque nenos xa non son, ainda que a veces poidan parecelo. Señor Fernández López, creo sinceramente que vostede non asumiu con moita humildade o feito de ser por primeira vez a forza máis votada. Ata de agora, para ser alcalde necesitou indefectiblemente de outros. Nesta ocasión non. Penso que ainda anda masticando esa dosis de soberbia que supoño que será algo natural de verse por fin como forza máis votada. Costoulle 16 anos de goberno, non foi capaz de chegar a maioría absoluta, pero non está mal. Reconozo que non está mal, non? Sacar 12 non está nada mal. Pero eu lle recomendo, e yo digo con cariño, porque eu teño cariño, que axilice a digestión dos resultados canto antes, non? Porque os problemas de Pontevedra son tan importantes que a súa solución pasa pola búsqueda de consensos e de empatías, e non polo afondamento das discrepancias e das antipatías. E eu comparto e felicito que convocara este pleno canto antes, porque está claro que se non hai vontade de acordo, para que vamos a prolongar as cousas, non? Entón, evidentemente, vostedes non tiñan vontade de acordo e, polo tanto, non hai por que prolongar isto. Ou, polo menos, esa foi a impresión que saquei eu na reunión de voceiros. A lo menos, creo que co Partido Socialista non houbo vontade de acordo. E na que mellor teño que rectificar e explicarme mellor, porque non é certo de todo. Vostede aplicou unha vontade de acordo selectiva. E parece que houbo moita máis vontade de acordo co Partido Popular. É totalmente lexítimo, totalmente lexítimo que vostedes elixan os compañeros de viaxe cos que se sintan máis cómodos ou os que teñan con máis afinidade. Por lo tanto, dende o punto de vista é totalmente entendible e nada que reprochar, non? Ahora, parafraseando aquela famosa película de Billy Wilder, non? Estou seguro de que estamos ante o comenzo dunha gran amistade, non? Xa veremos ao longo do mandato como vostedes se pelexan no intrascendente e votan xuntos no relevante. Si lles quero reprochar, porque non me gustou, que se presuraran a facer pública a súa proposta inicial de negociación. Todos os grupos da oposición entendimos nas nosas comparecencias que deberíamos actuar con discreción. Cando se negocia é importante, si se quere negociar, claro, actuar con certa discreción. E nos atopamos con que vostedes non perderon ningún minuto en daras a coñecer. E a min é de recoñecer que ese estilo non me gusta. Pero tamén é unha cuestión si ben criticable, tamén interpretable.
En todo caso, como reflexión política, eu creo que sería bo haber iniciado este mandato con un maior e mellor nivel de entendemento. Os cidadáns esperan de nós que non nos enzarcemos en batalliñas personais e que penso, ademais, que cando un é alcalde dende o século pasado xa ten o suficiente recorrido para amosar máis capacidade. Máis capacidade en xeral e máis capacidade tamén de entendemento. Porque se só é capaz de chegar a acordos coa dereita, pouco vai avanzar Pontevedra. Pontevedra necesita un alcalde que sea capaz de entenderse con todo o mundo, capaz de chegar a acordos e capaz de consensuar. Se este pleno é a mostra do que vai a ser o seu mandato, a min preocúpame. E en todo caso, eu espero sinceramente que ese acordo co PP siga profundizándose, porque daría de estabilidade ao seu goberno, e iso é importante tamén, unha estabilidade da que carece por mandato popular, non? E a estabilidade é sempre boa. Ter 7 máis que voten con ustedes ou se absteñan nos temas importantes non está nada mal, aínda que sea unha mala noticia para a esquerda, non? Con respecto á proposta, hai aspectos cos que podemos estar de acordo, pero hai outros nos que discrepamos, non? Eu teño que dicir unha cousa, que hai outro tema que me preocupa e que me molesta profundamente, e é que a nós non se nos entregou o informe de intervención. A nós non se nos entregou o informe de intervención. Se nos comunicou que había un informe de intervención media hora antes do pleno. Por tanto, creo que con semejante equipo que ten vostede agora, con semejante equipo que ten, é bastante incomprensible e inaceptable que o informe de intervención só estea listo media hora antes do pleno, ou se lle comunique aos demais concelleiros e concelleiras media hora antes do pleno. Por lo tanto, espero que eses asuntos se corrixan e espero que entenda vostede que naqueles asuntos donde hai cuantificacións económicas e que nós poderíamos haber votado a favor, non o vamos a facer. Porque, evidentemente, sin coñecer o informe de intervención, nós non podemos comprometer o noso voto, non? En realidad, a proposta é a que pactaron vostedes co Partido Popular con pequenas modificacións. Nós non imos entropecer a acción de goberno, non está no noso ADN. Pero non nos sentimos que esa proposta recollera prácticamente nada do que nós plantexamos. Por lo tanto, evidentemente, hai cousas que sí votaremos a favor porque nos parecen razonables, porque tamén vostedes fixeron plantexamentos razonables, pero hai outras que non podemos votar porque nos parece que non é razonable e sí que é altamente criticable. E esta proposta, xunto con outras cuestións que non veñen a pleno, pero das que sí se falaron na Xunta de Portavoces, sí que encerra unha certa declaración de intencións, ou varias declaracións de intencións. Primeiro, encerra un certo desprecio, pola súa parte, polo traballo da oposición. E tamén certo medo. Por iso, procúrase recortar todo o posible os medios materiais e humanos dos que pode dispoñer a execución, a oposición. Supoño que vostede darase conta de que eso ademais transmite unha certa debilidade pola súa parte, non? É dicir, a proposta que se fixo ali, que non ven a pleno porque non é cuestión de pleno, de recortar ata o límite de desaparecer os recursos humanos dos grupos da oposición, parece absolutamente inaceptable, máxime porque como ben dixo o señor Mosquera, estuvo na oposición e sabe o traballo que costa ser oposición. Parece que ao final, señor Mosquera, vostedes se queren parecer ao PP, a aquel PP. Entón, parece que eso, non? Entón, recortan vostedes hasta a desaparición. Pero non se preocupen que o traballo da oposición, por lo menos pola parte do Partido Socialista, seguirá a facerse igual de riguroso, igual de sensato e igual de coherente. Encerra tamén unha certa obsesión polo Partido Socialista. Está máis preocupado de artellar unha oposición a nós que de artexar un proxecto de goberno. Porque ao día de hoxe, non oímos ninguna palabra de vostede sobre as súas propostas. Porque coincidirá que no seu discurso de toma de posesión tuvo un certo aire a, non sei moi ben que facer. Acabou falando da Televisión de Galicia e do malos que era na Televisión de Galicia, o cual coincido con vostede, pero non sabemos cal é a súa proposta de goberno a hora que é vostede alcalde, non? Encerra un recoñecemento explícito tamén de que non ten equipo para gobernar. Non ten equipo para gobernar. Liberar
a todos os concelleiros, señor Mosquera, a todos os concelleiros, non a 8, a todos os concelleiros. Eso que di a proposta. Vostedes dicen que ahora van a liberarse 8, pero que poden liberarse todos. Liberar a todos os concelleiros. E a mí me parece ben. Non teño nada que decir a eso. Pero nomear ao mesmo tempo 5 directores xerais é tanto como decir, señor Lores, que os seus compañeiros e compañeiras non están preparados para dar conta do recado e necesitan alguén que lle faga o traballo. Vostede vai a presidir un goberno de liberados no que o traballo político vai a facer un grupo de 5 directores de xerais, un intendente da policía e un encargado de protocolo. A nós eso nos sona moi mal. Nos sona moi mal. Enténdame que, tal como lle dixen xa na xunta de portavoces, os socialistas creemos que o goberno debe dispoñer da posibilidade de ter a inteira disposición aos seus membros. Porque gobernar non é fácil. Pero é moi difícil de explicar neste mandato o contrario do que se dixo e se justificou no mandato anterior. É moi difícil explicar eso. Cando un ten que explicar por que o que dixo no mandato anterior non vale para este, está nun lío. E creo que vostede está nun lío. Ahora ben, vostede coñece mellor que a min aos seus compañeiros e compañeiras. Eu, se fose compañeiro seu do grupo, estaría molesto por esa desconfianza que parece que ten vostede nos seus compañeiros en que non son capaces de facer o traballo que se lles encomenda. Sona mal que o goberno incremente o número de persoas vinculadas á súa xestión. 12 concelleiros que se poden liberar, máis 5 directores xerais, e ao mesmo tempo se lle este racaneando medios á oposición, excepto o PP. Deixarse en medios materiais e humanos aos grupos da oposición ao tempo que se mantén o personal eventual para o goberno en 4, ademais de non respetar a proporcionalidade que fixaron os cidadáns cos seus votos, é lamentable. Mais vindo de vostede, insisto, non? Que, como xa lle dixen, sabe o que é facer oposición sen medio algún. E tamén sabe a importancia de facer oposición e de ter unha oposición leal. Para rematar, está vostede no seu dereito de utilizar os votos como considere conveniente, de pactar con quen considere conveniente, de facer o que considere conveniente. Vostede é o alcalde. E, por tanto, ten ese dereito porque así os cidadáns quixeron que o tuvera. Pero o que si lle exixo é que se deixe de lerias e se poña a traballar, que leva bastante tempo sin facer nada. O emprego, Sogama, o Banco de Libros, ENCE, a transparencia, o saneamento no rural, o saneamento da ría, a defensa da sanidade pública. Ten moito que facer e agora xa non ten disculpa. Ten vostede o maior equipo de xente que nunca tivo ningún alcalde. Ahora intente sacarlle partido se pode. Nós non imos entorpecer, senón que vimos a aportar. E xa nos damos conta de que van a necesitar bastante axuda, non? E, por último, quería propor que se corrixa un error ou un descuido, non sei por que, non aparece fixada a periodicidade da Comisión de Reclamacións e Suxestións. Aparecen todas, excepto a periodicidade de esa. E é unha comisión que, dada a aposta que facemos todos, e espero que sea unha aposta sinceira pola transparencia, é unha comisión que pode ser un elemento moi importante. Por tanto, nós proponemos que se incluya na proposta que fai o grupo de goberno, que fai a alcaldía, que a Comisión de Reclamacións e Suxestións se celebre o último xoves de cada mes ás 13 horas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Moi bons días a todos. Ben, os pontevedreses falaron o pasado 24 de maio e o que dixeron foi que querían que gobernara o Bloque Nacionalista Galego e que o Partido Popular pasara a oposición. Esa foi a nosa actitude, foi de facilitar que goberne a lista máis votada porque así o dixeron os veciños de Pontevedra. E nós temos un pacto, claro que temos un pacto, pero o noso pacto é cos veciños de Pontevedra e por eso estamos atendendo o que os veciños de Pontevedra dixeron o pasado 24 de maio. Hai puntos nos que estamos de acordo no presente, na orde do día do presente pleno que vou a anunciar. En canto á periodicidade das sesións do pleno, sí que, ademais,
sería importante, señor presidente, como xa comentamos na Xunta de Portavoces, que se estudiara a posibilidade e a necesidade de que os plenos de Pontevedra, xa que moitos veciños non poden acudir a presencialos directamente, se poden retransmitir vía internet e que incluso que eso quede almacenado no servidor do Concello para que calquera cidadán de Pontevedra poda consultar as sesións do pleno. E, polo tanto, pois aceptamos a periodicidade dos plenos e imos votar a favor do punto número 1. En canto á creación e composición das comisións delegadas, tamén imos votar a favor. Tamén, en canto ao punto número 3, o nomeamento dos representantes da corporación en órganos colexiados da súa competencia, e isto a pesar de que pedamos representatividade e proporcionalidade en beneficio precisamente dos grupos minoritarios, pero creo que é bo que todos os grupos estén representados nas comisións. E nos puntos 4, 5 e 6 ímonos abster. Por qué? Porque do mesmo xeito que dixemos que non íamos poñer trabas a que salise elexido o alcalde da lista máis votada, tampouco ímos poñer trabas á organización do Concello de Pontevedra e do seu pleno. Nós tiñamos a nosa proposta de gobernar, que todo o mundo a coñece, pero non nos toca gobernar, nos toca estar na oposición e, polo tanto, seguindo eses parámetros, non imos poñer trabas a que o Concello se organice como queira o goberno, porque é o goberno que debe tomar a iniciativa e así foi. Estamos, por tanto, acatando o mandato dos cidadáns. Hoxe, señor alcalde, quedan xa resoltas as cuestións organizativas do Concello, as cuestións do pleno, e, a partir de hoxe, debe comezar a gobernar, e gobernar para todos, como lle dixen na sesión da súa investidura como alcalde de Pontevedra. E falar xa dos temas relevantes, dos temas que para nós son os relevantes, que son falar dun novo plan xeral, falar da falla de oportunidades laborais e económicas que hai en Pontevedra hoxe en día, falar de mobilidade, falar de transporte público que non temos en Pontevedra, falar de incrementar o gasto social, falar de saneamento, moitas máis cousas que son as asignaturas pendientes. A partir de aí, señor alcalde, señor presidente, queridos concelleiros e concelleiras, a partir de aí xa resoltas as cuestións formais e procedimentais, comeza a labor de oposición. Xa non poden ter ningunha queixa de que lles poñamos obstáculos á labor do goberno, pero unha vez constituído o goberno temos que empezar a traballar, vostedes a traballar, e nós temos que empezar a fiscalizar. Estamos xa desexando a convocatoria do próximo pleno ordinario para, a partir de aí, xa traer os temas que son relevantes para os veciños de Pontevedra. Aí imos estar xa presentando propostas, presentando iniciativas, porque desde logo foi o que nos mandaron os veciños de Pontevedra o pasado 24 de maio. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señor Mosqueira, ten a palabra. Bueno, creo que máis ou menos fixaron os términos por parte de cada grupo. Creo que, moi brevemente, algunhas consideracións. Vamos a ver, sobre os plenos os sábados, creo que na Xunta de Portavoces non se falou, pero, bueno, iso non sería o problema. Houbos, no ano 99, a demanda do movimento veciñal naquele momento, negociado con eles, e a experiencia foi que, aparte de facer os funcionarios fora de xornada laboral, e aparte de que o sábado a mañán pois sempre hai algúns compromisos de outro tipo por parte dos concelleiros, aparte de todo eso que se podía superar, a realidade que a experiencia foi que houve menos xente que despois cando se puxeron pola semana. E no seguinte mandato foi o propio movimento veciñal o que dixo que, mira, deixémolo e punto. Vale, esa experiencia non tiñamos ningún problema porque xa puxemos, pero xa fixemos. E realmente hubo menos xente, incluso plenos masivos hubo bastantes menos, creo que non hubiera ningún. Creo que non hubiera un, creo. Pero hubo bastante máis xente, bastante máis existencia no resto. Non teríamos ningún problema en facer ese esforzo, pero non funciona. Aparte, a maioría dos grupos parece que non están de acordo. Ben, aquí dixéronse unha serie de cousas que eu creo que necesitan algunha explicación. Voume remitir só a tres. Unha, na conta do que baixa o do goberno e sobre a oposición va incluído todo, asistencias, grupos e exclusivas. Vai todo. Repito, o goberno baixa o 27%, o que custa a este concello, aos pontevedreses, e a oposición sube un 282%. Primeira cuestión. Segunda,
hai contradicións claras entre intervencións, volvernos a manifestar aquí, uns están de acordo cas exclusivas, outros non están, uns que se baixan, outros que se suban. É bastante complicado, o cual reprodúcese o que se dixo antes, que dificilmente se podía aspirar a eso. Ora, por que van por exemplo, que se poñen 12, se poñen, mire, iso é unha reserva, por dous motivos. Podíamos poñer perfectamente, digamos, como máximo 9 que nos iban a chegar, vale? Por dous motivos. Pode haber un cambio, non? Que alguén que o necesite, ou ao revés, alguén que deixe que non necesite estar en exclusiva, se pode subir ou baixar, deixar un marxe. E sobre todo, nós non desbotamos a posibilidade de que se poida chegar en algún momento a un goberno de coalición, vale? Con quen sexa. Vale. Entón, nese momento que dicir, non, agora temos que traer a pleno tamén aumentar as exclusivas, parece que quen poidera ser ese socio, pois entra pedindo máis exclusivas, xa están aquí, polo tanto, ningún problema. Igual co da tenencia de alcaldía, nós esa figura non tiñamos, cando gobernamos solitario, mantémola por si hai esa hipótese verifica, non chegar aquí o primeiro que chegue, non, vai ser o primeiro do alcalde, non, hai que levar a pleno subir a exclusiva. Mantémoslo por eso, nada máis. Entonces, creo que non vai supoñer ningún gasto, simplemente está en previsión de, vale? Para evitar eso, nada máis que por eso. Fíxense que simple e non pensen en cousas complicadas. Que nos engañamos ou non o mantela, é outra cousa, pero logo non hai nada raro, non esquézase, non hai nada deso. E depois unha última cousa que ronda sempre, a parte de intervencións que un pouco tiñan que ver con isto, que as comisións facelas especiais, facer comisións moi específicas a experiencia que despois teñen moi pouquiño contido, e que hai moitos problemas para reunirnos. As comisións teñen a súa función, son comisións de pleno para os asuntos que veñen a pleno, o cual, se non veñen a pleno, despois non se reúnen. De feito, de queixas e xestións pasamos outro día a vergoña de aprobar a primeira, non? A primeira acta da primeira Constitución. Creo que non houve ninguna reunión, porque está imposta por lei a súa creación. Entonces, poñer unha periodicidade, se non hai esas queixas e xestións, pois non ten ningún sentido. Entonces, crear comisións moi específicas de justicia social, de queixas, esta imposta por lei normalmente non funciona ben. É mellor que este en outra, cando ese asunto se incorpora, e pode tratalos exactamente con moito máis agilidade que se é unha específica. Esa é a experiencia que hai, non estamos inventando nada. E xa para rematar, a ver, hai como certo trasfondo en algunhas intervencións de darlle a volta, o sea, de dicir que os ciudadanos se equivocaron. Vamos a ver, que eu sepa, Miguel Anxo Fernández Lores ou calquera de nós non enganamos a ninguén, levamos aquí os anos que levamos, verdad? Por certo, sacrificando outro aspecto da nosa vida, o que sexe, pero non é cuestión de ahora de sacarse medallas. E os ciudadanos sabían e votaron. Vale? Ahora, dicir que leva moito tempo, debe ir porque leva moito tempo. Oiga, se acaba de ser o partido, caramba, se acabou o 24, se acabou onte. Votaron. Entón, dicir, non, os ciudadanos enganaronse, porque non deberan votar porque leva moito tempo. Non engañamos a ninguén. E segundo, o criterio noso sobre tal, os ciudadanos sabían que o alcalde de Pontevedra era médico. Verdad? Sabíano. E nunca dixo que iba a cobrar menos nin máis aquí, o mismo, que non perderá. Por certo, perde algo, pero bueno, nunca dixo tal cousa. E votaron. Entón, agora, dicir, non, que agora non, agora pola vía dicir, non, usted poñase 40.000 e váyase para casa, váyase cabata. Claro, pois como que parece que non. O sea, como parece que non. Non sei se un médico é un xente do común ou non, eso xa non logro alcanzar se é ou non é. Pero o que está claro é que os ciudadanos votaron sabendo perfectamente que votaban. Nunca enganamos a ninguén. Nunca dixemos que íbamos vir aquí a estar por 15.000 euros, 5.000 ou gratis. Nin nos íbamos beneficiar, nin ninguén vai salir perxudicado. Si quere, digo, é unha diputación, todo o que cobro, non vexo nin euro. E seguro que palmo cartos co que levo ao final do mes. Ora, non sei cando teño que palmar exactamente, para que quede alguén contento. Non sei o que teño que palmar. 50.000, 20.000, 5.000, canto teño que palmar? Non o sei. Verdad? E aquí, neste grupo, desde sempre, se alguén sale beneficiado, deixa
E se alguén sale prexudicado, compénsase. Vale? Sempre. Foi o criterio, creo que é razonable, non? O sea, a ver, aquí ninguén ven enriquecerse, ninguén ven empobrecerse. Bueno, entón creo que o criterio está explicado, é eso de darlle voltas, e os cidadanos de Pontevedra votaron sabendo perfectamente o que facían. E agora dicir, non, agora vamos a facer unhas cousas raras. Bueno, pois votaron así, se non nos gusta, pois temos que facerlo. Eu, pola miña parte, creo que máis ou menos as posturas están claras, bueno, salvo que alguén quera intervir, pediría rematar con isto, pasar a votación, e iso é o que se dixo aquí varias veces, pois ocupar o tempo en resolver problemas dentro que poida o Concello dos veciños e veciñas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosqueira. Alguna intervención, señora Rey? Ciudadanos no va a iniciar una política de reproches, no es nuestro estilo. El y tú más vamos a dejarlo para los demás grupos. Nosotros apostamos por la agilidad, por ser concretos y concisos, sin necesidad de mítines ideológicos interminables. Creemos que no es el escenario adecuado para venderse, sino para proponer, dialogar y, en todo caso, decidir. Dije en mi discurso de investidura que veníamos a sumar, no a romper, y lo mantengo. Independientemente de que estemos o no a favor o en contra de las propuestas, no hay necesidad de utilizarlas para atacarnos unos a otros. Eso no es facilitar la gobernabilidad y esa es nuestra apuesta firme. Moitas grazas. Sí, señor Rey. Sí, brevemente. Xa se ve a sensibilidade social que teñen, non? Negando a posibilidade de crear unha comisión de políticas sociais, non? Parece que non ven esa necesidade e non a van crear. Nós, se a vemos, considerábamos oportuno propoñer aquí a súa creación. Vou recordar tamén que a partir de hoxe hai que traballar por un plan estratégico pola economía e o emprego, que é o problema máis grave que ten Pontevedra agora. Vou tamén anunciar que pediremos unha auditoría das contas interna, unha auditoría das contas do Concello, que insistiremos na desprivatización das concesións dos servizos básicos que están neste momento privatizados, o da auga e do lixo rematan no 2017, que insistiremos e coincidimos nisto con outros grupos na necesidade de crear unha rede de transporte público en Pontevedra e tamén en establecer orzamentos participativos xa a partir dos próximos orzamentos para o ano 2016. De todas maneiras, este pleno era para fixar os criterios sobre a estrutura política do Concello e pola que vai funcionar os próximos 4 anos. E esa estrutura política implica un custo que nós queremos reducir no 30%. Está claro que non estamos de acordo, que o Bloque non quere reducir o custo político da estrutura o custo económico da estrutura política do Concello e impoñerá o seu criterio coa abstención do Partido Popular, que nesto asinte a proposta do Bloque Nacionalista Galego. Creemos que as asignacións aos grupos dificultan ou a calidade democrática do Concello, pero neso non emendamos nada, si emendamos nas dedicacións exclusivas, porque pensamos que son máis das que deberán asumir un Concello como o de Pontevedra e que, ademais, insistimos en que teñen uns importes, unhas retribucións excesivas para un Concello como Pontevedra que pensamos que pode compararse a concellos como da Coruña ou como de Ferrol. E non é ningún disparate facer esa comparación. Estamos tamén en contra do número de asesores que prevén para si mesmos vostedes e tamén das direccións xerais que pretenden crear, porque é evidente que se hai concelleiros con dedicación exclusiva e desenvolven o seu traballo na área que teñen encomendada, non deberían necesitar da apoiatura de directores xerais que se supón que teñen nomes e apelidos na súa proposta. E, finalmente, tamén quereríamos falar, pero non está na orde do día, dos gastos de representación do Concello que pensamos que contribúen a aumentar e engordar a partida que dedica o Concello de Pontevedra
a súa estrutura política. Son gastos discrecionais e, en total, todo iso suma 1,5 millón de euros no último presuposto executado e pensamos que eso debe reducirse. É un tempo de austeridade para todo o mundo, de sacrificios para partes importantes da poboación e para moitos pontevedreses e pensamos que o Concello e o Goberno do Concello debería dar exemplo asumindo tamén sacrificios. Neste momento, se cadra noutro momento, se podería falar doutras cousas, pero neste momento é importante predicar co exemplo. E a respecto da entrega media hora antes da celebración deste pleno do informe de intervención, pensamos que eso demostra a pouca vontade de transparencia e de facilitar o traballo da oposición. E pedimos que esta eiva se repare nos sucesivos plenos. Non é de recibo que teñamos a documentación dos temas que se van debater aquí media hora antes de sentarnos neste lugar. Muchas gracias. Señor Fernández, ten a palabra. Sí, bueno, a ver, máis brevemente todavía. Señor Mosquera, vostede está un pouco obsesionado cos cartos, E aquí hai moitas máis cousas que discutir e moitos máis problemas que discutir que os cartos. Eu sei que vostede non ten a cabeciña aquí, ten ao outro lado. Entón, claro, ter que defender unha cousa que non sabe de que vai porque non estuvo nas reunións, pois non é fácil, non? Non é fácil. Mira, aquí tamén se fala de respeto, falase de acordo, falase de dignidade, que son cousas que non se poden cuantificar económicamente. Eso non se pode cuantificar económicamente, pero tamén se fala aquí de eso. E aquí non está. Nestas propostas que veñen da alcaldía non están esas cousas. E a última falta de respeto é chegar ao pleno sin o informe de intervención os grupos da oposición, con toda a maquinaria burocrática que hai no Concello. Cando xa onte a proposta xa estaba feita, onte pola mañán o Grupo Socialista xa recibiu a última proposta do BNG. Por tanto, houbo tempo máis que de sobra para facer o informe de intervención con tempo suficiente para poder siquera leelo. Eso é falta de respeto. Que tamén se fala aquí deso, señor Mosquera, tamén se fala de falta de respeto. Mire, con respecto aos cartos, a isto que tanto lle gusta de falar hoxe aquí, de cartos, mire, isto non é un problema de dedicacións exclusivas, polo menos para o Partido Socialista, non é un problema de dedicacións exclusivas. Insistimos, que o goberno teña as que teña que ter. As que teña que ter. O problema é que, ademais das que ten que ter, o goberno se anota 5 directores xerais máis e o mismo personal eventual que viña tendo. Ese é o problema. O problema é a desconfianza que xenera que o propio goberno non confía en sí mesmo. Vostedes non confían en sí mesmos. Eso xa é increíble. É dicir, que resulta que ora concelleiros teñan que estar pois apoyados, vamos a decirlo así, para ser suaves, apoyados por directores xerais, porque parece ser que non dan conta do recado. É preocupante. É preocupante, señor Mosquera e señor Fernández Lores. É moi preocupante. E ese é o problema. O problema non son as dedicacións exclusivas, non son os cartos. O problema é esa desconfianza que vostedes xeneran. Por certo, outra cousa, si vostedes están pensando nun goberno de coalición, supoño que estarán pensando tamén en reducir o seu número de dedicacións exclusivas, porque o PP vai a pedir máis, O PP vai a pedir máis, seguro, seguro. Eso sí, terían unha estabilidade como nunca, pero seguro que lle vai a pedir máis. Se fan ben en reservar as 12, non vai a ser que as necesiten. Di vostede, vaime a permitir ahora unha pequena ironía, Dime que non vexamos nada raro. Home, señor Mosquera, estando vostede polo medio. Como pode pensar que vamos a ver algo raro estando vostede polo medio? Seguro que non hai nada raro. Como se nos ocurriría pensar a nos esa cousa? Mire, queixas e suxestións. Pois debe ser que non se queixa nadie no Concello de Pontevedra. Debe ser que non se recibe ningún escrito queixándose no Concello de Pontevedra. Algúns se reciben, pola experiencia que teño eu. Algúns se reciben.
Se trata, eu non tiña que convocar a esa comisión, señora da Silva. Permítame que fale eu, e logo, se quere, pide usted o micrófono e fala vostede si ten algo que decir. Pero no meu turno, permítame que se eu o que fale, vale? Por unha cuestión de respeto, nada máis que eso, non? Entón, creo que paga a pena facer un esforzo, porque eso de que nos echemos a falar de transparencia, de participación nas campañas electorais, paga a pena facer un esforzo porque eso se faga realidade. Entón, ao mellor sería bo que todos coñecéramos ou todos coñeceran as queixas que hai e as suxestións que tamén as hai. Tamén as hai. Por tanto, sería bo que activáramos esa comisión que, desgraciadamente, e aí de entonar a miña parte de culpa, non se activou no mandato pasado, pero é bo recoñecer errores e corrixilos, a ser posible. Fala vostede de que si entendemos que os ciudadanos se equivocaron co tema dos resultados, dicir, non. Os ciudadanos non se equivocaron. Os ciudadanos votaron e votaron o que tiñan que votar. Parece que quen se equivoca é quen interpreta os resultados. Nós non, Nós interpretamos os resultados clariños. Hai outros que parece que interpretan mal os resultados. E ao mellor teñen que empezar a interpretalos no senso que lle dixeron os cidadáns, non? Por lo tanto, pois mire, alá vos. Que quere que lle diga? Alá vos. Nós vamos a facer o que temos que facer, que é unha oposición seria, constructiva, coherente. Vamos a facer as aportacións que vostedes estou seguro de que non son capaces de facer, e estaremos para axudalos a gobernar dende a oposición e sacar adiante os temas importantes para Pontevedra, porque vostedes solos non van a ser capaces de sacarlos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Unha pequena aclaración, porque eu creo que compre facela, non? Os portavoces acordamos convocar pleno para este xoves, sendo conscientes de que a documentación completa non iba a estar desde o día da convocatoria. Vale? E acordamos así. Onte pola mañán se lle pasou a intervención todas as decisións posteriores á negociación para a formalización deste pleno. E hoxe, media hora antes, acabou de facer o informe de intervención. Bueno, eso entraba dentro das posibilidades de todo este tema e que se discuteu e se falou na xunta de portavoces. Vale? Por lo tanto, non sei a que ven isto, porque era algo previsto, totalmente. Simplemente para aclarar, porque es que, claro, se dicen cousas que logo non é o que está pasando na realidade, non? Por lo tanto, pleno convocado, a documentación estaría na medida que estivera, estuvo cando estuvo, e en todo caso, o informe final de intervención, que non sei por onde o teño, dice expresamente, non sei o que dice, é igual. Polo anteriormente exposto, informas o expediente de conformidade se ben deberá terse en conta as observacións formuladas. Pero que eso está claro, e polo tanto teránse en conta as observacións formuladas, pero non impiden en absoluto ninguna cuestión. Bueno, pues, a ver, media hora dá tempo de ler esas cousas, é igual. En todo caso, deixar moi claro que eso foi un acordo de todos. E sacar a relucir agora eso, sin explicalo, non ten moito sentido, vale? Por lo tanto, nada máis, señor Moreira, ten a palabra. Non ten intervención ninguna, señor Mosqueira. Sí, xa para rematar. A ver, repito. O goberno pasa dun gasto do 2014 o con este acordo que baixa un 27%. Non chega ao 30%, bueno, que vamos a facer? E a oposición sube un 282%. Eu lamento, pero vista de intervencións, teño que dicir que obviamente quedou claro que o acordo é imposible e que a oposición, ou certo grupo da oposición, pedirían para eles moitísimo máis restando o goberno. O sea, o principio de o goberno os medios para gobernar e a oposición os medios para exercer, non, o goberno sin medios para gobernar e a oposición engordada. Eso evidentemente non pode ser. Eu creo que o debate está suficientemente avanzado como para proceder a votar, que o que lle pido ao señor alcalde é nada máis. Ben, pois moitas grazas, señor Mosqueira. Pasamos entón a votación, votamos punto por punto
Punto primeiro, determinación da periodicidade das sesións do Pleno. Votos en contra? En contra? Non hai ningún voto en contra. Abstencións? É o punto primeiro, se alguén ten dúda. Votos a favor? Quero decir, non se somete a votación, perdón, non se somete a votación a posibilidade de que se celebre os sábados, o pleno. Non, sometes a votación esta posibilidade. Vale, pois en contra desa. En contra. Votos en contra, 2, entonces. Sí. Votos en contra, 2. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 23. Apróbase por maioría da corporación. Segundo, creación e composición das comisións delegadas e periodicidade. Votos en contra? 2. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 23. Apróbase por maioría. Terceiro, nomeamento representante da corporación en órganos colexiados da súa competencia. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 25. Apróbase por unanimidade. Cuarto punto, determinación de dotación económica para o funcionamento dos grupos municipais. Votos en contra? 3. Abstencións? 2. Abstencións son 7, 2, 9. Votos a favor? 13. Apróbase por maioría da corporación. 5. Fixación de indemnizacións por asistencia a sesións dos órganos municipais colexiados. Votos en contra? Ningún. Abstencións? 12. 13. Votos a favor? 12. Apróbase por maioría. E punto número 6. Proposta de determinación de cargos en réxime de indicación exclusiva do seu réxime de indicación efectiva e das súas retribucións. Votos en contra? 5. 6. Abstencións? 7. Votos a favor? 12. Apróbase por maioría. E pasamos ao punto número 7. Dación de conta da constitución de grupos políticos integrantes e voceiros. Señor secretario. Bueno, está apuntado. Dase conta da creación dos distintos grupos. Si queren os integrantes xa sabe cales son, vamos, os correspondentes a cada unha das listas e os voceiros, pois por parte dos partidos de Cidadáns, pois a propia integrante, por parte da Marea Pontevedra, don Luís Rei, a suplente, pois a dona María del Carmen Moreira, por parte do Grupo Municipal Socialista, volvendo o seu compañero, o voceiro e o portavoz don Agustín Fernández, e os asuntos son os dous restantes componentes do seu grupo. Por parte do Partido Popular, o portavoz é don Jacobo Moreira e a portavoz asunta dona María Aurora Cañizares Malagón. E por parte do Bloque Nacionalista Galego, o portavoz titular é don Raimundo González e os asuntos son dona Anabel Gulías Torreiro, Demetrio Gómez Unqueira e Carmela Silva. Ben, pois moitas grazas, queda dado conta e pasamos ao punto número 8, dación de conta da Constitución da Xunta de Portavoces. Indiscutiblemente a Xunta de Portavoces está composta polo alcalde e os voceiros dos grupos que acabamos de ler. E noveno punto, coñecemento a resolución do alcalde en materia de nomeamento do tenente do alcalde, membros da Xunta de Goberno Local, así como as delegacións efectuadas pola alcaldía e pola Xunta de Goberno Local. Esas resolucións están a disposición de todos os concelleiros e aí se recolle todas as competencias que cada membro do Goberno Local ten na actualidade. Ben, terceiro, nada, non hai máis asuntos que tratar e, polo tanto, levántase a sesión. Bos días a todos e a todas.